Son os Milagrosistas 2026, unha vintena de persoas, entidades e empresas recoñecidas con estes premios, que foron entregados, como é tradicional, nunha gala organizada pola Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais da Milagrosa, entidade que quere poñer así en valor os seus vínculos co barrio lucense. A presidenta da Deputación, que foi milagrosista hai 2 anos, talardou os seus parabéns a todos os galardoados e subliñou a diversidade de trayectorias recoñecidas e o nexo común que as une, un traballo ben feito, a responsabilidade e o compromiso co que é de todos e todas. Pero tivo unha especial mención para o Servizo de Audiovisuais, a TIC, entre os premiados este ano. Carmela López foi a encargada de entregar o galardón, que recolleu a xefa de servizo xunto cunha representación do persoal. Porque é certo que é un servicio fundamental que axuda a toda a provincia, que moitas veces é descoñecido, que temos unha escola, que temos un alumnado que van a ser o futuro, non, da nosa provincia, e que teñen uns valores que estes mestres, estes profesionais, pois están todos os días aí traballando para que así sexa e para que a nosa provincia, Lugo, non sexa a irmá pequena de moitas outras, sino que este todos os días nas redes sociais, nos medios de comunicación, para que o valoremos. A gala tivo 2 momentos especialmente emotivos, cando o alcalde Miguel Fernández tivo palabras de recordo para a concelleira Olga Racamón, de recentemente falecida, e a homenaxe que se rendeu a Manuel Expósito, dono do restaurante Manuel Manuel, onde se entregan todos os anos os milagrosistas e que se xubila proximamente. Carmela López, que entregou outros 6 premios, dixo que cos milagrosistas construense vínculos, orgullo compartido e sentido de pertenza, poñendo en valor o espírito de barrio e o compromiso veciñal que fai posible esta celebración ano tras ano.